Moi boas e moi benvidos un xoves máis a Orixe e Calidade, o espazo de Canal Rías Baixas que analiza toda a actualidade do sector vitivinícola da nosa zona. Estamos a piques de comezar este novo programa, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Póñanse cómodos que voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Alvariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Alvariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A vendimada de Rías Baixas toca o seu fin. A espera das cifras definitivas a todo agora recolléronse 32 millóns de kilos de uvanas, ou a maioría de variedades brancas. Falamos desta situación e facemos un balance co técnico de campo da adega Paco Ilola, Diego García. Bueno, a vendima este ano foi unha vendima un poquinho máis corta que a pasada campaña, unha vendima de unha calidad moi boa, entendo, polas características da materia prima ao final, e, bueno, asústase un pouquiño as previsións que nos tiñamos. Se prevía unha baixada bastante acusada con respecto á campaña anterior, e nos datos que nos movíamos a nivel interno de previsión de colleita, pois, bueno, ao final, pois, nos acercamos bastante á previsión que estábamos tendo. En kilos superamos os 2 millóns por pouquiño, 2.200.000 kilos, tivemos en kilos, e o que no volumen total de elaboración da adega nos vamos a mover nun 23-25% menos de volumen. Habrá en determinadas elaboracións que mellor se poidan situar nun 65% de rendemento, canto a volumen, outras que un pouquiño máis, e sí que vai a ser moito máis condicionado ao estado xeral da parcela cando se vendimiou. Sí que houve parcelas que acusaron moito máis esa deshidratación dos últimos días, por aqueles días de calor e de norte, de ventos do norte, que provocaron esa merma no peso da uva, esa merma de agua, de contido en agua, co cal, pois, eso se vai a trasladar tamén ao rendemento na adega, non? En principio a produción é a que é. O que sí que notamos moito, e sobre todo, bueno, pois nos 15 últimos días aproximadamente, antes de iniciar a colleita, notamos esa merma acusada, e estamos falando da segunda quincena de agosto, aproximadamente, que aí foi cando máis se notou, non? Non nos colleron as choivas, nos encaixou moi ben a vendima, comezamos o día 10, o 12, perdón, de setembro. Tivemos cerca de 10 días de vendima, co cal acabamos xusto antes de vir esas choivas, non? Nos rematamos nun mércores, se mal non recordo, pois as choivas viñeron no fin de semana, co cal, pois, fomos quen de evitalas. En calquer caso, todas aquelas parcelas ou adegas que tiveran vendima durante ese fin de semana, que tamén choveu, ou incluso durante a semana seguinte, eu penso que apenas viron bermadas as condicións óptimas que tivo a uva hasta o seu momento, non, de vendima. Aí non houve nin problema de botrite, nin problema de que afectara digamos, ao tema de grau, de acidez. Eu penso que apenas cambiou, non, a situación.
Os viñedos xa na última parte da campaña sí que se viron afectados, unha boa parte deles, a panorámica que vemos normalmente cando nos movemos pola zona do rural ou incluso pola carretera, que vemos da parte vegetativa do viñedo é que, bueno, unha parte vegetativa que foi bastante queimada no último tramo da campaña, como decía. Na maior parte dos casos, pois, bueno, ou ben por mildiu ou ben por algunha praga, como o trips, por exemplo, que fixo que bueno, aqueles netos ou aquelas viñas máis vigorosas, onde tiña os netos máis pronunciados, que quedaran como queimados, non? Como se lle pasaran un soprete, non? Por arriba. Agora queda esperar a que agoste ben a viña, esperemos que teña un bo agostamento, que teña unha boa fase de acumulación de reservas, que é no que está agora mesmo, hasta a caída de follas, e a partir de aí, bueno, pois nas viñas máis temperás a arrancar a poda. O óptimo sería, o período de poda sería, eso, desde o momento que nos marca a viña, que xa entrou na súa fase de descanso invernal, de parada vegetativa, desde que cae a folla, hasta o mes de febreiro, marzo, como moi tarde, bueno, pois, entre novembro e marzo, serían as datas máis. Fora deso, si que temos, bueno, pois situacións particulares que mellor nos obriga pois a realizar podas máis temperás ou incluso máis tardías. Podería ser posible, algunha vendimia tardía que poidera haber, podería ser posible que aínda, pero bueno, o descoñezo porque, bueno, no noso caso xa digo que non sería o que nos ocupa. Podería ser que en algún caso puntual que poidera haber algunha vendima. Xa se ten dado en outras ocasións, moito condicionado pois polas características da elaboración que se vai a realizar ou polas características da uva que se vai a vendimiar ou incluso condicionado polas condicións que teñamos meteorolóxicas, non? ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. E no turismo e deporte volven ir da man na BTT Ruta do Viño Rías Baixas. Na súa cuarta edición a proba chega por primeira vez á subzona do Salnés. En concreto, celebrarase o día 20 de outubro e sairá dende o Concello de Meis. A Ruta BTT Rías Baixas chegará á comarca do Salnés o vindeiro 20 de outubro. A competición, que percorre cada ano unha subzona da denominación de orixe, celebrará a súa cuarta edición no Concello de Meis. A proba compaxina en o turismo e deporte. Una actividad deportiva que organiza esta asociación con la idea de unificar o relacionar el enoturismo con el deporte. Nosotros creemos que el enoturismo combina con todo y entendemos que dar la oportunidad de organizar una prueba deportiva en el que los deportistas puedan disfrutar de ese territorio vitivinícola y puedan combinar deporte y enoturismo a la vez. Os participantes da proba partirán do Concello de Meis e percorrerán diferentes adegas e zonas de interese como o Mosteiro da Armenteira ou o Monte de Castrove. A ruta de 40 kilómetros tamén ten tramos no Concello de Cambados. Bueno, la idea es que los deportistas recorran parte del territorio de la denominación de origen Rías Baixas. En este caso, como sabéis, es una actividad itinerante. Cada año se desarrolla en una diferente subzona. Este año será en la subzona de Salnés y la idea es que esas 250 participantes recorran ese territorio entre viñedos y bodegas, puedan pasar también por varias de nuestras bodegas socias y puedan disfrutar disfrutar en primera mano de lo que es el enoturismo en Rías Baixas y de nuestro patrimonio vitivinícola. Pues serán 40 kilómetros centrados en el Ayuntamiento de Meis, también pasarán por parte del Concello de Cambados, pasarán por 3 o 4 bodegas socias de la ruta y también por viñedos y parte de un sendero que hay de BTT. Bueno, la idea es eso, que disfruten de esta subzona, que la vivan de primera mano y que luego quieran volver a visitarla y ser futuros enoturistas.
A participación máxima é de 250 competidores. A inscripción xa está aberta e pode facerse a través da web btt.rutavinoriasbaixas.com. El coste de la inscripción es 10 euros para federados y 20 euros para no federados, que incluye el seguro, y todos los participantes tendrán unos regalos muy interesantes, una camiseta técnica y una botella de Rías Baixas de bodegas asociadas a la Ruta do Viño Rías Baixas. Nas 3 edicións anteriores cubriuse toda a inscripción. O cambiar cada ano de ruta favorece a que aumente a demanda e os participantes gocen de carreiras e rutas novidosas. La participación siempre hemos llenado los asistentes y hemos siempre completado esas 250 plazas, o sea que la sensación es positiva. Yo creo que es una jornada interesante en torno a la denominación de origen Rías Baixas y cada vez más demandada. Ya son 4 ediciones y yo creo que la característica fundamental de esta carrera es que los asistentes disfrutan un territorio novedoso, ¿no? De un itinerario novedoso. Cada año es una localización diferente, una subzona diferente, y yo creo que eso entaña pues un atractivo a mayores. Quedan sorprendidos de nuestro paisaje, de poder pasar en bici por el interior de las bodegas, por hacer esos habituallamientos entre viñedos y siempre con ganas de repetir. Por eso la ruta ya es la 4ª edición que lo hace y nuestra idea es seguir consolidándola en el territorio y que sea una prueba más deportiva en Rías Baixas. A proba comenzará o domingo 20 de outubro ás 9:30. A saída será dende a Praza de España do Concello de Meis. Nas paredes do Museo da Muller Labrega no Pazo de Lis de Meaño exponse unha panorámica do sector vitivinícola do Concello. A mostra está asinada polo fotógrafo Xosé Luís Ouviña, que rende unha homenaxe a este mundo. Unha pequena homenaxe a toda a xente que ten o viño como traballo, ¿no? Como dedicación, ¿no? E é unha pequena homenaxe a todos, aos que levam aí toda a vida, não? Às vezes uma labor oculta, não? Que está por detrás da viña e das barricas, não? Ouviña percorreu co seu obxectivo a case totalidade das adegas meañesas. O resultado é unha mostra composta por instantáneas de 22 adegueiros, entre as que ten un espazo especial Paco do Valo, falecido hai varios meses. Hai un pequeno homenaxe a Paco do Valo, da bodega Cavaleiro do Val, não? Que temos aqui o filho em representação, que foi um pouco o organizador de todo o tema do vinho do autor de Meaño, não? Das primeiras exposições de vinho e das primeiras catas de vinho, não? A exposición poderá visitarse de martes a sábado entre as 6:30 da tarde e as 9:30 da noite. Domingos e festivos estará aberto ao público entre as 11 da mañá e as 2 do mediodía. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Seguimos con máis repaso da actualidade na sección das breves. A vendimana de Rías Baixas toca seu fin manténdose as previsións de descenso que se anunciaban no informe de estimación de colleita 2019, elaborado polo órgano de certificación e control e presentado ao pleno pasado 29 de xullo. Ata o momento recolléronse 32 millóns de kilos de uva na súa maioría de variedades brancas. Precisamente a pasada fin de semana, a maior parte das adegas botaban o peche a vendima 2019. As máis atrasadas eran aquelas empresas pendentes de recoller sobre todo as variedades tintas de Rías Baixas, que representarán en torno ao 0,80% da produción total da colleita. A presente vendima desenvolveuse con tranquilidade e un bo ritmo nun viñedo que se atopaba nun bo estado sanitario e vexetativo. O resultado é unha uva sa e con boas gradacións, a falta de verificar os equilibrios dos mostos. O que si se pode presaxar é que será unha nada de calidade e moi aromática. Segundo explica o director técnico do Consello Regulador, Agustín Lago, en xullo, segundo desenvolveuse o ciclo vexetativo,
vegetativo, xa se estimaba que os acios foran máis pequenos e menos pesados. De feito, a falta de chuvias en agosto e mesmo principios de setembro motivou que estes acios pesaran menos do previsto inicialmente no informe de estimación Vendima e que descendesen máis os kilos de uva. Unhas previsións que apuntaban en xullo un descenso respecto a 2018 en torno do 6%, pero que ata o momento materializaríanse en case o 17%, con 32 millóns de kilos de uva. 25 auditores veedores son os responsables de velar polo bo desenvolvemento desta vendima 2019, así como polo cumprimento do prego de condicións. Nel recollese que a colleita en Rías Baixas realízase toda a man e en caixas normalizadas con 20 kilos de capacidade. Como curiosidade, este ano as adegas da subzona do Salnés terminaron máis pronto que o resto de subzonas, mesmo daquelas que foron máis madrugadoras e tiñan por costume finalizar antes. Na actualidade, este Consello Regulador conta con 177 adegas rexistradas. A superficie da denominación de orixe abarca máis de 4.000 hectáreas, repartidas entre case 21.900 parcelas nas que traballan máis de 5.100 viticultores. 45 marcas da DO Rías Baixas pertencentes a 26 adegas protagonizaron unha xornada sobre estes viños no Hotel Balmoral de Edimburgo. O evento consistiu nun túnel do viño no que participaron 50 prescritores escoceses en un xantar dirixido exclusivamente a unha trintena de profesionais. A Master of Wine, Sarah Jane Evans, foi a responsable de realizar unha breve introdución da DO Rías Baixas, así como a presentación dos viños. Esta contou cunha importante representación das elaboracións que se están realizando neste momento na DO Rías Baixas de diferentes anadas. 8 marcas de Rías Baixas protagonizaron o xantar de traballo cun grupo VIP no que se mostraron as calidades destes viños acompañados de queixos, carnes ou algas, entre outros pratos. Participaron no devandito evento o director xeral Ramón Huidobro e a técnica de marketing Rosa Martínez, que resaltaron o gran interese destes profesionais por profundar nos seus coñecementos sobre os viños de Rías Baixas. Reino Unido é o segundo mercado de exportación en relevancia dentro da DO, que conta cun plan de exportación propio dos 9 que hai en funcionamento. Neste momento, 109 adegas xa están a vender internacionalmente. En 2018 vendéronse a Reino Unido un total de 1.500.000 litros de viño. A Estación de Viticultura e Enoloxía de Leiro en Ourense está a realizar varios traballos de investigación sobre as enfermidades da madeira. Un deles, nos seus estudos preliminares, concluiu que unha poda temperado viñedo realizada a principios de novembro pode axudar a previr as temidas enfermidades da madeira. Os traballos realizáronse en viñedos de 3 denominacións de orixe, Valdeorras, o Ribeiro e Rías Baixas. E tratouse de pescudar cando está máis dispoñible o inóculo para introducir os fungos na planta a través das feridas de poda. O que atoparon é que a porcentaxe de infección por estes fungos é menor cando a poda se realiza a mediados ou finais do mes de novembro. Esta investigación podería levar os viticultores galegos a cambiar a súa práctica habitual, xa que a poda adoitase a realizar entre os meses de febreiro e marzo. Poderíase dicir que unha poda témpera en combinación con outros métodos de control axudaría a previr estas enfermidades. Actualmente está a analizarse a información do segundo ano de estudo, co obxectivo de corroborar que fixar unha época de poda óptima podería axudar a evitar certos patógenos e enfermidades da madeira. E ata aquí chegou a edición de Orixe e Calidade deste xoves. Non esquezan que, como sempre, voltaremos a vindeira semana con máis actualidade da denominación de orixe Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.
Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.